Moi boa xente. Bidos o novo programa da Televisión de Galicia, onde descubrimos a serie en galego A Journey Number One, que ven a ser o Gran Irmán, pero de chinos. Aquí, como se nota, é Galicia, porque vemos as vacas. Aí está a cabeza máis bonita. Como vedes, o programa Journey One, patrocinado por ventiladores Quejeja, marca Galicia, evidentemente. Desodorantes Dr. G. E se comprades os desodorantes Dr. G, ides ter 4 fundas a escoller. Tamén patrocinado por Joy No, que ven a ser uns potitos de frutas e gelatina para rapaces de todas as edades. Así que benvidos ao programa. Ai, Dios mío. En capítulos anteriores os presentamos aos protagonistas. Todos chámanse jajaja, pero para nós serán Manoliño. Este Manolo. Aquele Tomás. Ese é o jefe. Están fumadísimos estes rapaces. Ai, Dios mío. Este é un programa no que teñen que facer misións como Gran Hermano, pero facendo o que fan. Ai, Dios mío. Aparecemos agora. Onde carallo estou? Ai, ai, Dios mío, que eu estaba cagando. Ai, que non podo respirar. Ai, que pasou? Ai, que deixei a pata no lume. Me cago en diala, non deixei rapaz a pata no lume. Ai, ai, agora que vou facer? Que deixei lentellas por... Ui, mexi por mí, non vos riades. Bueno, pero se non temos patas. Claro, ven que vos rides de mí, como estaba cagando. Para. Que dis? Que dis, rapaz? Eu son o típico gracioso. Tamén me podes chamar número 1, número 4, número 2, número 3, se queres. Estamos... mira que guapos son. E agora imos a facer o reto máis épico que pode haber na vida. Repetir o anuncio de novo. Bueno, volvemos á dobraxe. Ai, Dios mío, que caguei por min. Ai, a pata, onde quedou a pata? Ai, Dios mío. Isto son pruebas do directo. Temos que... Ai, Dios mío, que me olvidarei eu na casa. Claro, xa decía eu. Ui, que non sei que olvidei aquí. Non me olvidei, eu non sei. A outro diz que é a pata. Mira que son buenísimo, eu son mamáis. Ai, Dios mío. Aí está o mar, de repente nos poñen unhas vistas da cabeza Mansaneda. Isto evidentemente non é mar, isto é Ourense. Porque aí poden ser as rías. Non teño ni idea onde estou. Agora vamos facer que nos rimos naturalmente. Non é dramatizar, non é todo... Ai, mi madriña, que cansado estou. Eu non sei onde saquei de repente os altavoces Bluetooth e a cámara instantánea, pero bueno. Vamos a ver. Mi madriña, que carallo é iso? Ai, Dios mío. Unha grulla. Pero como é unha grulla? É unha gaviota. Que non, que é un cormorán, é un cormorán. Que? Mira, eu deixei a mariconera. Deixate mariconada só. Que mariconera? Que son cartas, son cartas. Só que teño unha dulce para non perdelas. Ai, Dios mío, que me aduce, ai, me aduce, ai. Como me apareceu isto na cara ahora? E como se abre isto? Agora xa me van recordar os meus entrenamientos para facerme a faiola. Así eu practico as faiolas, movendo a ferramenta. Si, non me deixei como meteme a man. Eso de entrenar. Ves como non podo parar de mover a man, rapaz? Isto é un entrenamiento levo desde os 14 anos facendo. Ainda que non parezca... que isto que será? Un prato de pulpo. Isto non o tiña antes na man. Isto tamén podemos lanzar aí á ría. Sigo co altavoz, a ver se non funciona, non arranca. E agora de repente tamén teño na man a carta, me cago en fiola. Isto non pode ser. Un salto. Ai non, que se acomoda. Ti rapaz, a ver, se que son meus papos, pero tesnos que avisar de antemán, porque senón non hai xeito. Ti que tes? Veña, vamos a ler a carta, Queridos membros de Jumping Jumping, felicidades pola aterrizaxe segura. Benvídevos moito, que pudestes disfrutar disto. Esta é unha maravillosa viaxe que saltei eu polos libros de xeografía do noso país, da Galiza. Agora, esta viaxe de salto é para que descubrades a geografía galega. Ustedes teñen que disfrutar do hermoso sur da Galiza, das Rías Baixas.
Prepareivos isto para vostedes. Así que tendes que descubrir onde carallo está meu fillo, porque esta viaxe senón aparece o rapaz, vou vos partir a madre, xa sabedes, vale? Así que tendes que irme a buscar ao fillo. Mira, o fillo creo que tan normal non se debe ser lanzado á agua. Polo menos o que piña na traducción do chinés, o meu nivel de chinés. O rapaz está a buscar por outro rapaz, pero hoxe en día calquer cousa pode chamar fillo. Un can, un gato. Estes tampouco teñen moita espabilación, que digamos. Pero bueno, que na carta puña que tiñan que buscar a un rapaz, que a viaxe fixarana para o rapaz. Bueno, aí temos o fillo do patrocinador. Ah, rapaz! Mira, encontrei no erro, encontrei no... Ai, Dios mío, que me deu hostia contra o marco da porta. Bueno, e aquí explicarase a misión do día seguinte. Bueno, xente, espero que vos gustase esta dobraxe, imitando a Telejaita, facendo o parvo, pintando a mona. Se dades me gusta, subirei máis, farei traducciones un pouco máis verosímiles do chinés, iremos facendo así máis dobraxes. Moitas grazas.